Hoxe vou contarvos algo moi grave que está a suceder en Galicia e que probablemente en Galicia sepa xa a maioría da xente se lee a prensa ou ve a televisión, pero que probablemente máis alá dos nosos marcos pois todavía non se sepa. Vannos a pechar un paritorio, o paritorio de Verín. Verín é unha localidade pequena que está no sureste de Galicia e que ten uns 10.000 habitantes. Por suposto, o hospital de Verín non só atende a poboación de Verín como pobo, senón a todos os pobos que hai ao rededor. O caso é que este paritorio, como na inmensa maioría de paritorios, o número de partos, o número de nacementos foi decrecendo. Isto é algo que pasa en todo España, máis concretamente, peor aínda, máis en Galicia. Según Galicia Press, Feijóo dixo que o número medio de partos nos últimos anos foi de 147 e que este ano rematarían o ano con aproximadamente uns 60 partos no cómputo total do ano. A verdade é que non vou entrar a pelearme nas cifras porque tampouco sei a exactitude que as din e porque sinceramente dame un pouco igual a diferencia de parto arriba, parto abaixo. E a mí se houberan sido claros, se houberan dito que esta medida era por unha cuestión económica, home, non vou dicirvos que houbera calado a boca nin eu nin as 20.000 personas que saliron onte á calle a protestar, pero como mínimo creo que todos estaríamos un pouco menos enfadados. A mí o que máis me doe é que todo isto se este vendendo como que é unha medida que se toma pola seguridade dos bebés principalmente e que veña supuestamente da man dos profesionais de xinecoloxía e pediatría de Ourense. Cousa que por outra parte quero dudar, porque, bueno, non digo que non haxa informes que fixaran algúns profesionais, pero extrañame ben que todos os profesionais compartan esta opinión. E sobre todo porque estou segura de que hai moitos outros profesionais, concretamente a Asociación Galega de Matronas xa dixo que non estaba de acordo, as matronas do Hospital de Verín xa dixeron que non estaban de acordo, decir que haberá profesionais que poidan defendelo, pero tamén hai moitísimos profesionais que dende logo non vamos defender isto. Supuestamente para isto baséanse na páxina 17 do documento Maternidade Hospitalaria, Estándares e Recomendaciones, que é un documento do 2009 que di no seu punto 31 parece prudente no dotar de maternidade hospitalaria a aquellos hospitales que non tengan un área poblacional de referencia o cuyo estudio de mercado no prevea que genere unha demanda superior a los 600 partos al año. Claro, cal é o problema? Pois que están obviando que despois de eso hai outra frase que pon excepto que razones de tiempos de desplazamiento ou accesibilidad así lo aconsejen. Isto é algo que a miña compañeira, unha das matronas que me formou, Isabel, xa dixo na reunión de que houve un hospital de Verín para explicarlle isto ás xestantes. Bueno, a continuación vou vos a mostrar a distancia que hai de Verín a Ourense por carretera. Por poñer outro exemplo de a Mezquita, que é un dos povos que tamén tiña ahora mesmo atención con Verín a Ourense. E como hai outro hospital por ali cerca, que é o do Barco de Valdeorras, pois a distancia que hai da Mezquita ao Barco de Valdeorras. E eu estou completamente de acordo en que van a ser moi poucas as mulleres que se vexan nesta tesitura, pero non entendo dende cando valen menos, por moi poucas que sexan. Segundo o mesmo documento que están empleando, pódese ler na páxina 62 que o porcentaxe medio de cesáreas nos hospitais de nivel 1, que sería o caso do Hospital de Verín, a nivel estatal o porcentaxe medio de cesáreas é de en torno a un 26,13%, que é algo que, por certo, sí que requeriría de certo estudio e de certo análisis, pero bueno, sigo. O certo é que en Verín van bastante ben, porque lle leín a un profesional de Verín, que creo que é tocólogo, creo que é xinecólogo, que tenen un 20% de cesáreas, que sí, sigue superando o 15% que está recomendado pola OMS, pero que reduce un 6% a media estatal. E tamén, segundo lle leo a este profesional, ao que lle dou as grazas por haber compartido estos datos, registráronse un 11% de partos instrumentados e só un 4% de recién nacidos con Apgar inferior a 6. O Apgar é, digamos, unha escala que nos sirve para ver como de, así a grosso modo, ben ou mal nace un bebé. É unha escala que chega ata 10, bueno, pois, canto menor seña o número, peor, non? Do menos dun 4% naceron cun Apgar por debaixo de 6, ao minuto, porque isto mírase ao minuto, aos 5 minutos, aos 10 minutos, bueno, pois ao minuto un 4% por debaixo de 6, e aos 5 minutos, que é cando realmente pode ter importancia, aos 5 aos 10 minutos, ningún, non había ningún. Por lo tanto, pregúntome onde está o tema este da seguridade, polo menos ata agora.
Dos 13 traslados que houbo de nenos dende Verín ata Ourense, a metade foron neste último ano. É un pouco extraño. Non sei exactamente a que responde, pero é un pouco extraño. Ti tamén que casualmente coincide cando por orde xudicial moitos pediatras tenen que vir desde Ourense a cubrir as gardas presencialmente, o cual por outra parte ten lógica, tendo en conta que é inviable facer gardas localizadas se vives a 1 hora do hospital. Entonces, bueno, eu pregúntome aquí varias cousas. Para empezar, por que non se xeraron as plazas de pediatría en Verín? Eso para empezar. Porque aparte, estive buscando información e realmente algo que descoñezo. A ver se alguén pode aportar algo de luz ao respecto. E despois digo eu, supuestamente están dicindo que hai moi poucos partos, entón os profesionais non están formados en asistir a, pois neste caso, ao recién nacido, non? Ao neonato. Si están vindo pediatras que fan gardas habitualmente en Ourense, supuestamente ali teñen un volume maior, bueno, supuestamente non, realmente teñen un volume maior, polo tanto a súa pericia profesional non se ve comprometida, non? E incluso no hipotético caso de que xeraran estas plazas en Verín e que os pediatras de Verín tiveran ali a súa plaza, ou as matronas ou os xinecólogos, se consideran que o número de asistencias que realizan ao ano non é o axeitado, podense establecer rotacións de profesionais que vayan a formarse ou reciclarse a outros centros onde haxa un maior volumen asistencial. E depois sempre se sale co tema de que non hai pediatras. Que eu sepa, isto é algo solventable. Me explico. Para empezar, hai un éxodo de profesionais constante que igual hai que plantearse por qué, xa o dixen 1000 veces, igual hai que plantearse por qué se nos van os profesionais. Por outra parte, sempre se pode formar a máis xente. E bueno, vou a abordar isto da forma máis científica que se me ocurre, que é aportando un pouco de evidencia. A min isto planteame un riesgo máis alá do tema dos partos no coche, no? Que din, van parir moitas mulleres no coche. Eu sinceramente penso que vai haber moi poucas mulleres que den a luz no coche. Pode pasar, Tamén pode pasar que haxa unha emerxencia, un desprendimento de placenta, e a muller non chega ao hospital. Pero, bueno, evidentemente, canto máis reduzcamos os tempos, millor, pero creo que isto sí que vai ser máis anecdótico, pero que creo que hai algo que se está pasando por alto que non vai a ser anecdótico, que son os ingresos en fase latente. Moitas mulleres, cando empecen a notar contraccións, acudirán a Ourense. Unha das cousas que se fomenta nas clases de educación para a saúde das mulleres cando están embarazadas é o momento de ir ao hospital. E isto é algo moi difícil de determinar e a veces hai que realizar ingresos incluso en fases latentes, é dicir, no inicio do traballo de parto, por cuestións emocionais ou de ansiedade da muller ou porque ela o requiere así. Pero iso é unha cousa e outra cousa moi distinta ao que creo que vai a comezar a pasar en Ourense. Isto de tratar de non ingresar as mulleres nas fases iniciais do traballo de parto, cando as contraccións todavía son irregulares, cando son aisladas, sin haber ningún factor de risco, estou falando, non, de embarazos normais, de partos normais, é algo que non nos sacamos da manga, que non facemos porque sí, hai unha evidencia detrás. Xa que hai bastantes estudios que respaldan que ingresar as mulleres en fases demasiadas temperás do traballo de parto pode levar ao que se coñece como a cascada de intervencións e que finalmente reciban un maior número de intervencións que son innecesarias e tamén aumenta o seu risco de ter unha cesárea. Simplemente deixo-vos algúns exemplos, hai moitos máis os buscades nas redes, pero bueno, estes son algúns estudios que din isto mesmo que estou dicindo eu para que se vexa que non é que mo saque o da manga. Por suposto, a primeira vez que unha muller de luz no coche, isto sairá en prensa e será super llamativo, entón pedirase que se reabra o paritorio e igual hasta se abre. Pero o problema está en que isto que vos acabo de contar eu probablemente non sexa tan llamativo. Pero de verdade credes que as mulleres van esperar a ter contraccións cada 3 minutos? Por exemplo, se é un primeiro embarazo, se teñen 1 hora de camiño hasta o hospital? Ou credes máis ben que a inmensa maioría irán en canto empecen a notar algo? Entón, que se vai a facer con esas mulleres se todo está ben? Vais a mandar para a casa, sabiendas de que tenen 1 hora de camiño de ir e outra de volta, e entonces entre medias pódense poñer de parto ou non, porque igual o parto vai a ser dentro de 3 días, ou vais a ingresar por si acaso. Se se ingresan, vais a poñer un marxe nas que se deixen evolución espontánea e se non se poñen de parto vais a lles dar a alta, ou vais a lles ofrecer unha axudiña. Isto é ético, porque ao final estaremos ofrecendo induccións por motivos asistenciais, puramente, non médicos. É isto máis seguro que atender os partos en Verín? Estades seguros? E despois chama a atención a celeridade de adoptar esta medida cando hai moitas outras cousas que están publicadas, medidas que tamén aumentan a seguridade e a calidade asistencial e que se están pasando por alto dende fai moitos anos. Por exemplo, na Guía de Atención ao Parto Normal, que está publicada polo Ministerio de Sanidade,
e que, bueno, está pendiente de ser revisada actualmente, pero, bueno, ahora mismo sigue vixente, dícese claramente que se debe tratar de favorecer o coidado unha matrona, unha muller. Disto xa falei anteriormente en algún vídeo, se queredes buscalo. Hai centros en España, públicos e moitos privados, onde o ratio chega a ser de 3 mulleres en traballo de parto activo por unha muller. Todo o mundo entende que para facer unha cirurxía segura hai que esperar a que esteña ali o anestesista, ou a cirujana, a axudante de cirujana, a enfermeira instrumentista e a enfermeira circulante. Pero para o parto parece que nos chama a atención que o lóxico sería que houbera unha matrona e un técnico en cuidados auxiliares de enfermería para acompañala. Todo o mundo parece entender que é normal que nosotras levemos a 2 ou 3 mulleres en traballo de parto, como pasa agora mesmo en moitísimos centros, pero que, sin embargo, non estaba pasando en Verín, porque precisamente en Verín, como en moitos dos pequenos hospitais comarcais, as matronas e as mulleres tenen a sorte de poder garantir estes cuidados un a un. E, de feito, a parte boa de todo isto é que sabemos que funciona non só noutros centros, senón en Galicia, porque, igual que digo o malo, vou dicir o bo. O Sergas ten un hospital que funciona super ben, con uns ratios moi bons, que é o Hospital do Salnés. Teño un exemplo moi claro de como dar calidade asistencial de moi alto nivel. En vez de tomar ese exemplo e leválo para os demais, ao final o que están facendo é xusto o contrario. Nesta guía tamén se indica que o perfil profesional máis axeitado para asistir aos partos de baixo risco é o da matrona, é algo que, por desgraza, tampouco se está dando en todos os centros e que, polo tanto, tamén aumenta o risco. Entón, que diferencia hai entre estas medidas para aumentar a seguridade nos nacementos e as medidas que eles plantean? Pois que o que eu acabo de dicir costa cartos e o que eles plantean afórranos. Ou agora que vamos tomarnos en serio as recomendacións dos profesionais, van a aumentar o número de matronas en Ourense? Van a aumentar o número de matronas en todos os centros de Galicia para que realmente haxa un ratio 1 a 1 e poder así garantir os mellores cuidados e a mellor seguridade para todas as mulleres e os seus fillos? Escoiten ao pobo, porque onte saíron entre 15 e 20.000 persoas, dependendo de onde buscamos a información, a protestar por estas medidas. Realmente eu creo que rectificar é de sabios. De verdade que quero pensar que estas cousas non se fan a mala fe. Entón, simplemente replantéense o que van a facer, porque igual que leeron o informe de uns profesionais, igual poden escoitar a moitos outros que non estamos de acordo co que van a facer. Entendemos que pode ser difícil xestionar a sanidade cando a dispersión da poboación é tan grande, pero é que é a realidade galega, é a realidade española, e eu creo que moitos de nós non queremos ter que trasladarnos a megaurbes para poder ter os mismos servicios, e aínda que é difícil garantir exactamente a mesma atención en todos os puntos, creo que hai que ter moi en conta as isocronas, e que ter un paritorio a 45-50 minutos da túa casa non é seguro, por moitos motivos, e máis aínda cando temos en conta as condicións climatolóxicas desta zoa, que todos sabemos que en inverno pasar por esa carretera pode ser moito máis de 1 hora, e entón aí sí que pode haber algún parto na carretera. En este país gástanse cartos en cousas moito menos importantes que en dar asistencia sanitaria de calidade. Xeren plazas, establezcan rotacións de formación, aumenten o número de cursos, aumenten o número de simulacros, disminuían o burnout dos profesionais, que está chegando a niveis moi alarmantes, e creo que, de feito, pode ser unha das causas de chegar a estos informes, e gasten os cartos no que realmente importa.